Aquí padexando un pouco polo río Miño. O ambiente é nublado, aínda que non fai moito frío. Agradécese que brille o sol de vez en cuando, calentando a auga, que está tirando a fresca. E bueno, un clima idóneo para practicar un pouco de deporte padexando. E así fortalecer os brazos, máis que as pernas de correr e de andar en bici están bastante resentidas, co cual este exercicio axúdame a manter a forma e recuperar toda a forza invertida nas pernas que, pois, tarde ou temprano pasa a factura. E así, pois, rentabilizo o esfuerzo das piernas e de paso cultivo un pouco o dos brazos, que tamén necesitan dos seus movementos para estar sanos e ter unha mobilidade suficiente. Lévame a corrente un pouco e deixome levar por ela para forrar o esforzo. Se non río arriba é máis difícil, aínda que a veces o tramo ven calmado e outras ven máis enturbiado ou con máis forza. Vai e ven a corrente como o mar entre as montañas.